Hola. Hola, neniñas e neniños de Vila Boa. Neniñas e neniños das escolas, amiguiñas e amiguiños do Colexio Rural Agrupado das Unitarias, todos sabedes quen son eu, o señor apalpador das montañas do Courel, o ser máxico do Nadal galego, que baixaba castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque neste país, na montaña, houve moita fame e frío. Deixaba un puñadiño, chamaban a palparrigas nos ancares, xa decía a palparrigas, a palpabarrigas, casi invento un nome, e chamaban o pandigueiro nas montañas de Ourense, e deixaban as castañas asadas. E eu vos vou pedir un favor, neniñas e neniños. Estou viaxando polas terras de Pontevedra, estou neste fermoso lugar que acabo de descubrir de Vila Boa, as Salinas de Ulló. Xa de vos sal, precisamos sal. Escoitademe unha cousiña. Este ano pido vos que agasalledes verbas vivas da nosa lingua. E como, co que verbas? Pois, por exemplo, se ves salinas, pois, por exemplo, salgueiro, treboada, neboeiro, carballo, acibro, freixo, ponte, fonte. E sabedes o que? Eu pídovos que tamén defendades a vosa saúde ca comida xa. Poñed a man a barriguinha e decide comigo. A palpa barriga son, a palpa barriga son, a palpa barriga camiña a man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen xa moita froita. Ameixa, mazá, pésego, abelá, laranxa, que por aí hai laranxeiros. Escoitademe. Moito caldiño, moita sopa, moito leite das gandeiras do país, o mel, moito mel, que dicen que o mel non caduca, sabedes? Escoitademe unha cousiña, comede san. E ademais, alimentadevos de contos, os contos que vos contan as vosas mestras, nais, pais, avoas, e tamén do contiño que vos vou contar eu, das árbores. Fixeos como está este carballo, o cerquiño, creo que un cerquiño, un pirenaica. Escoitademe unha cousa. En principio éramos as árbores, ou eran as árbores, teixos, vidueiros, freixos, amieiros, aciñeiras, buxos, e despois chegastes os humanos. No principio convivimos. As árbores eran sombra e vos poesía, como Rosalía. Humanos e árbores abrazábamonos, mas algún humano, non todos, esqueceu, cortounos, talounos e queimounos. E sabedes que aconteceu? Que as árbores choraron, neniñas, e unha nena de Vila Boa, pasando polas salinas, quedou dormidinha neste carballo. E o carballo entrou no seu corazón. Cando despertou, aquela neniña decidiu plantarse, e era unha nena árbore. Viña xente de Pontevedra, viña xente de Vila Boa, de Souto Maior. Todos plantábanse. E ese foi o tempo en que todos nos plantamos. Plantámonos en contra das guerras, plantarse en contra dos incendios, da contaminación, plantarse en contra do cambio climático, como Greta Thunberg, plantarse en contra da violencia de xénero, plantarse en contra do lixo. E sabedes como lle chamamos ese tempo? Esperanza. E ese tempo de esperanza é o mellor agasallo que tedes para este ano novo. Mas tamén eu quero regar a esperanza co meu corazón, que vos lo vou agasallar. Escoitade, Neniñas e neniños de Vila Boa, o apalpador pandigueiro, o apalpador barrigas, desexa vos bo Nadal, feliz ano novo 2021, cun peitoque de madeira de teixo, taxus bacata, que o fillo do apalpador chamase teixo. Sabedes que no Courel non temos uvas, como despedimos o ano? Abrazando unha árbore. E empezamos abrazando un árbol. Vou a ver se non caeu as salinas, unha actividade de alto risco. Vou abrazar esta árbol. Imos ver, amiguinhos. Vamos aquí a abrazar esta árbol. Aquí metémonos por aquí. Amiguinha! Feliz ano novo, que caigo!
Acho, que tengo que marchar. Ay.